con presentas con presentacións así sobre cal que era un escenario. Moitísimas grazas, a eles. Moitísimas grazas tamén a vos por estar desoxe aquí. Eh, permitideme que en especial lle dé a grazas a xente que ven de, de, de Rodeiro. Eh, moita grazas tamén a organización e a aquelas persoas que contaron comigo para un evento de importancia, de importancia para o noso país como, como é o evento de hoxe. O galego pode ser defendido de moitas maneiras, Pode ser defendido en termos económicos, comerciais, de marketing, laborais. Pode ser defendido mesmo en termos lingüísticos. Todos sabemos as facilidades que nos dá os bilingües cando queremos aprender unha segunda, a terceira, cuarta lingua, quinta, que non somos fartos aquí en Galicia. E tamén pode ser defendido en termos puramente emocionais, en termos sentimentais, en termos de amor, Eu son labrego, como, como na presentación, pero volvo a decir porque as cousas das cun se sinte tremendamente orgulloso. Eu sinto-me de ser labrego e pois hai que presumir delas. Son labrego e hoxe sinto-me orgulloso de, con, de doble motivo. Porque fomos os labregos xunto cor mariñeiros os que aguantamos este idioma durante xeracións tras xeracións. Cuidámolo, mimámolo, fúmolo e fúmonos medrando, por dicirlo de unha maneira, xunto a él, con identidade propia, pero ao mesmo tempo ese idioma tamén foi medrando con identidade propia, mutuamente canda, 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 nos. Por eso que, non sei, temos ese cadra que sentirnos se cabe o mundo rural moito máis orgulloso desto, desto que, poño por, como, que poño por exemplo. Ya un, un idioma, que reflexe a nosa identidade, porque temos un idioma tremendamente retranqueiro, e hoxe estamos lo comprobando no día de hoxe, eh, porque nós somos retranqueiros. Temos un idioma morriñeiro, porque nós somos morriñeiros casi sen fronteiras. Pero o que realmente nos fai sentir iso amor polo país é o idioma, o que ele representa. Porque senón polos simples carballos ou mermo prados, Cando imos polo mundo adiante en Gran Bretaña, o que verdadeiramente nos chama é escoitar a nosa xente, a nosa identidade, escoitar o noso idioma que expresa tan ben e que nos fai sentir como cerca da casa. O mesmo podemos decir dos emigrantes. Emigrantes son pai, son fillo de emigrantes e cando marcharon, no meu caso, para, para París, marchaban O igual que o idioma, unha capacidade enorme de traballo, capacidade de sacrificio, con humildade, cun idioma que era o galego e cun outro que o acompañaba, que podía ser o castelán, pero do galego sentíanse tremendamente orgullosos, porque a emigración pode ser definida en dous termos. Hai emigración en xeral, pero tamén existe emigración galega, Esa emigración que está polo mundo adiante con identidade propia, esa emigración que calquera empresa collía traballadores e traballadoras de Galicia porque levaban garantías. Esa emigración da cal nos temos que sentir tamén profundamente orgullosos porque eles tamén hoxendía están no mundo e sintense orgullosos das nosas raíces. Leus veño de Rodeiro, un dos concellos, se non no dixen, se non no sabedes, dos máis bonitos de Galicia por suposto. E, eh, e eh, teñenme contado pais que estuveron na emigración, que tiñan a necesidade imperiosa de educar os seus fillos en galego, non porque sepan idiomas, pola necesidade de transmitir o que verdadeiramente a súa identidade, o que eles representaban, a identidade propia, e tiñan esa necesidade para deixarlle en valor algo tan grande como é un idioma. Porque o galego é como pon o título da, o anunciado da miña charla, o galego tamén vale para falar. O galego tamén para falar Porque si sí, Eu son dos que considero que o galego vale para falar E é necesario que o falemos Porque un pode estar moi namorado Dunha parella Pero se non a cuidamos Se non a acompañamos Se non estamos no día a día con ela ese amor desaparece. O mismo lle pasa ao galego. Podemos emocionarnos moitos vendo anuncios na televisión, pero se si non utilizamos, se si non o empregamos, podedes estar seguros de que o galego vai acabar desaparecendo, cousa que eu considero que non vai acontecer. Son unha persoa de por sí si optimista. E, pero eso, considero que o galego vale para falar, pero para min, permitídeme, para min o galego vale para outras moitas cousas e quizás se cabe ainda máis importante. Para min o galego vale para namorarme. É tremendamente fermoso namorarse na lingua propia, na lingua do meu país e camiña a propia identidade. O galego vale para soñar, o galego vale para ter volvoretas no bandullo, ou bolboletas correndo pornda nós mentras soñamos con diferentes proxectos ao longo da nosa vida. É tremendamente fermoso. O galego tamén vale para, sen, para enamorarse del. É viaxar polo mundo enteiro. É tamén ter simpatía por outras culturas. É apreciálas, Porque unha vez que te, ti te enamoras do teu, tens a capacidade de sentir tamén o dos demais. Que considero que tamén é tremendamente importante. O galego tamén vale para enfurruñarse porque temos un idioma feito a medida para nós. Temos un idioma bravo porque somos bravos. E temos un idioma que pode transmitir o cabreo como a ningún. Porque, por exemplo, mañá é o día contra a violencia de xénero e permitideme que me enfurruñe en galego porque haxa que estar ano tras ano loitando contra esta lacra. E o galego vale para eso, para enfurruñarse e transmitirle á sociedade que no noso idioma podemos facer o que nos dé a gana e transmitilo de mil maneiras, porque temos un idioma inmenso. Eu, sin máis, porque aparte o tempo o tempo é, é ouro no, no día de hoxe, eu o que faría dous bandos. Con todos os meus respetos aos que poñan o bando que menos me agrada, faría dous bandos onde está a xente que rechaza o galego, que o despreza, que considera que non vale para nada, e noutro bando galego falantes e cancelar falantes. Todo aqueles que sentimos o idioma propio deste país, todo aqueles que amamos o noso idioma. Os galego falantes é excusado de decirles nada, porque xa o empregan, xa se emocionan, xa xa utilizan de por sí. Para aqueles castelán falantes, eu xe porque é un día de lanzar ideas, é unha das ideas básicas para min de convencer a sociedade a través dos sentimentos e para lanzar ideas, dicir que esta, esta persona maior, esta boa que pasou por etapas duras, e que o galego foi desprezado, bueno, todos sabemos o, o que aconteceu neste país, pero dicirle a esa boa que non lle deixe de falar en galego porque está lle privando de, da súa identidade, de algo tremendamente apaixonante que pode ser unha criatura saber falar varios idiomas e saber sobretudo falar o idioma herdado de xeracións tras xeracións. Despois a xente moza da miña idade que moitas veces e aquí fago unha unha pequena lanzo para reflexionar, porque reflexión non é non dá tempo a facela. Que moitas veces en diferentes ámbitos da nosa vida Eu considero que pasámonos, ou pasanse, non é o meu caso, porque eu considero unha persona segura, pero moitas persoas se cadra por inseguridade, pois eh, utilizan o castelán, aínda que sinten o galego como a seu, ainda que, que aman o galego como o meu, ou tamén por síntomas de inferioridade. E se non reflexionemos na casa cada un de nós, é porque En, ámbitos, en certos ámbitos da nosa vida nos pasamos o castelán. Eu considero que poden ser cousas por aí, así que tamén por seguridade, por salir ante a sociedade como personas seguras de si sí mesmas, tamén aproveitemos e falemos en galego, e senón tamén falalo a través dos sentimentos. O corazón ten motivos que a razón non entende. Eu como... Eu como te me dito moitas veces así falando, e sobre todo miña aboa, porque as cousas que che di unha persona que ten unha imensa sabiduría, pasaron os anos por elas, e, e, cando di miña aboa non deixes perder algo que a min, e nos, a xente da nosa xeración, nos costou tanto tempo manter, iso vai cargado de sentimento. Se creemos na identidade, se creemos no amor das nosas aboas, no meu caso, e pandeireteira, cantareira, eso todo témolo con manter a través do noso idioma. Así que animarse, porque hoxe aquí todos estamos animados, todos falar del galego de forma habitual, excepto algún que veñades por compromiso, pode ser, non sei. Pero... Para animarse, hoxe o que quería decir é que como estamos tamén falando de cara a redes sociais e para a xente que poida estar invertindo seu tempo en días posteriores, que tamén é de agradecer animarse a vivir en galego, a falar en galego, se cadra si costa algo máis ou falar, meterse pouquinho a pouco, pero non nos privar de disfrutar, de amar, de sentir o dun, porque o meu garantizo-vos que sempre será moito máis bonito co o demais, garantizo polo menos para min, así que espero que para cada un de vós tamén seja así. Moitísima graza, vivid en galego, amad en galego e amado galego. Moitas grazas por estar desos aquí.